A poco camino es el puerto de Laja do El Congrio y pescada filial multiplica pasada una punta. Veréis a Malpica y luego Cayón, do bien se trabaja matar sus ballenas, que no es chica a Laja, pues sacan aceite y en gran muchedumbre el cual no se come, mas para la lumbre le hace la oliva muy poca ventaja. En 1550, o licenciado Molina fala de Cayón no seu libro Descripción del Reino de Galicia. Menciona a súa situación xeográfica nese tramo da Costa da Morte e a actividade económica que por aquel entón facía desta unha vila próspera. A orixe do núcleo estaría datado na Idade Media. Había asentamentos de pescadores na zona da Ribeira e no actual barrio de San Roque, chamado por entón Cayón el Viejo. Entre os séculos XVI e XVII, mariñeiros vascos e cayoneses adicáronse á caza da balea ata que a sobrepesca provocou a extinción do cetáceo. O período no que se cazaron as baleas en Cayón foi os séculos XVI e XVII. A caza comenzaba co avistamento do animal, que era feita polo atalallero, que se subía ao monte que temos aí atrás, o monte da Atalaya, para ver o chorro que soltaba o animal ao respirar. Despois daba sinal aos homes que estaban aquí en Porto e collían as súas chalupas e salían a cazala. Unha vez capturado o animal, traíase remolcado aquí ata a Ribeira e era despedazado nunhas casetas de madeira que había aquí donde empezan as primeiras casas, é onde se cocía a graxa da balea que obtiñan o saín. O saín era un aceite que se utilizaba para alumear tanto o alumeado público nas cidades como nas casas. Do pasado baleiro queda en Cayón o escudo do concello no que hai representado un cetáceo. Outros restos visibles son difíciles de atopar, aínda que nun dos locais da rede de hostaleiros teñen un oso de balea como elemento decorativo. Situada sobre unha pequena península, a vila é a única saída ao mar do municipio da Laracha. Ao longo dos seus 6 km de costa, Cayón conta cun amplo espazo protexido a ambas marxes do seu territorio, incluídos na Rede Natura 2000, dentro do LIC Costa da Morte. Son a Atalaya e o Monte Figueirido. Nas preto de 50 hectáreas protexidas que abarca o Monte da Atalaya, obsérvase unha variada biodiversidade mariña. Entre as aves, hai especies migratorias que se poden avistar pola proximidade do humidal de Baldaio, un dos ecosistemas litorais máis importantes do Atlántico. Sen dúbida, este é un lugar único na costa do noroeste peninsular.